Bueno, míster, primeiro de nada, como sempre, unha valoración do que foi o encontro para ti. Bueno, vamos a ver, un partido que nos vai decir moito. Dice a mí, por lo menos, personalmente, dice moito do que é a competición, a categoría na que estamos e o equipo que somos. É dicir, o primeiro, a sensación é de que ganamos. É importante, ten que haber alegría. O equipo pois non estaba o suficientemente contento co que costa ganar os partidos. Non me gustaría que eso fose algo que, bueno, que se trasladase, que se contagiase. Hai que ganar os partidos, pero sí é verdade que houve moita diferencia do primer tempo ao segundo. Un primer tempo creo que, bueno, o nivel que espero que o equipo dé, que é un nivel posiblemente igual, incluso millor do que podíamos ou podía esperar a estas alturas. E sí que é certo que ese estar, bueno, ou facer un 45 minutos tan completos, sí que, bueno, pues nos deixou un pouco, non sei cal é a palabra, pero sí que, bueno, como que xa estaba feito, sabes? Para nada. O que máis me gustou do partido é que se sacaron 3 puntos sufrindo ao final. É verdad que non eran agobios, nin eran situacións de... pero costa moito ganar os partidos, hai que facer moitas cousas ben. Todo o que saiu no primer tempo é de moito esforzo dos futbolistas, moita solidaridade. Cando baixas un ápice, calquer equipo desta categoría che vai facer daño. E esa é a lectura que temos que sacar, alegrarnos porque conseguimos 3 puntos, que é do que se trata, que fixemos un primer tempo moi bo e que nos valga o... Eu sei que non é intencionadamente, ni moito menos, pero é verdad, como se consciente a veces, sí que nos traiciona. Bueno, sabemos que hai que estar ao 200%, os 90 e pico minutos que dure cada partido, e que nadie nos vai regalar nada. Non quero que se genere esa sensación de que é fácil ganar os partidos. Para nada é fácil, hai que facer moitas cousas ben, como precisamente fixemos hoxe no primeiro tempo. Así que celebralo, 3 puntos máis, e a seguir crecendo, que é a marca que nos marcamos sempre. Máis será 2 puntos, pois puntos, sea en consecuencia do ben facer. Así que a reflexionar, a descansar ben e a preparar a seguinte partido, que creo que ten que estar xa na nosa mente a partir de mañá. En esa primeira parte vimos varias probaturas, como laterais moi ofensivos, dobrando moito por banda, tamén Luís introducíndose entre os centrais, un poquinho aproveitando tamén estes partidos da casa para ir probando cousas novas de cara a esta tempada. Sí, a ver, son matices ao final. O que pretendemos é que os futbolistas estén cómodos, co que se vexa que sean eles, as condicións que teñen, pois que cada desarrollen. Entonces, pois, bueno, se Josu ten capacidade para facer daño arriba, con eso tamén, pois hai que gestionar eso. É xente que xoga en banda, pois ten boa interpretación do xogo entre líneas, pois habrá que intentar bueno, pois sacar ventaxa de eso. Bueno, a xente de atrás, tanto Corzo como Germán, son xente que fai moi boa vigilancia, Luís dá moito sentido a esa salida de balón, e bueno, pois ir encaixando todo eso. É o que queremos que se vaya vendo. É dicir, eso son cousas que, bueno, pues ten de analizar e de potenciar, e sobre todo tratar de manter ese nivel en canto a concentración, medo e respecto a competición, os 90 e pico minutos, que nos vai costar a vida sacar os partidos adelante, como non podía ser de outra maneira. Pero é certo que, bueno, ahora mismo queda a sensación de que como que comimos demasiado fácil no primer tempo. Non era así, ni moito menos, como de feito se demostrou. Gracias a Dios, pues conseguimos puntos moi valiosos, como a todos, que ao final vai ser a mesma letanía de aquí ao final da temporada. Así que ben, moi contento polos 3 puntos e polo aviso de subconsciente, pues hai que matar ao Ángel Malo ese que anda por aí sempre, e afilar os dentes, que isto vai nos costar a vida.